O Concello da Pobra e o Museo Valle Inclán, en colaboración con diversas entidades, entre elas a Consellería de Cultura ou a Deputación da Coruña, volverán a homenaxear ao longo deste mes de outubro a Ramón María del Valle Inclán. As xornadas, que este ano chegan á súa 23ª edición, presentan un amplo e variado programa de actividades nos máis variados eidos culturais, no que se inclúen teatro, exposicións, conferencias ou actuacións musicais. Aínda así, unha das novidades do programa desta edición será o emprego de espazos exteriores moi vinculados á figura do autor das sonatas. Se fixo un esforzo especial por traballar coa cultura de base, promovendo a participación do tecido asociativo e de entidades sociales, culturales desta comarca e do Salnés para estimular que fixeran actividades en torno a Valle Inclán. Non son actividades que están habitualmente nos programas de outros circuitos de outras administracións, sino que son actividades que nos animamos para que se recupere a figura de Valle Inclán e a obra de Valle Inclán e se poña en valor tamén nas nosas localidades. E, aproveitando esta venidade do tempo, fixemos unha aposta tamén por poñer en valor unha serie de espacios emblemáticos da localidade. Vamos a ver que non todas as actividades escénicas son no Teatro Elma, sino que vamos a recuperar dous espacios monumentales da Pobra, porque son moi a xeito aos textos valleinclanianos dos que se fai escolma para representar en eles. Na presentación das actividades participou tamén o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, quen destacou a diversidade das propostas. Estamos encantados de poder participar un ano máis en achegar a nosa colaboración para poder facer posible esta programación, pero que, repito, é unha programación que a quen evidentemente debemos felicitar o Concello, a quen teño que felicitar o Concello da Pobra e tamén, por suposto, o director do museo como instigador e o ideólogo deste programa, como digo, variado, que toca todos os temas que deben estar presentes en Valle Inclán, na figura de Valle Inclán, e que cada ano sempre tamén nos descobre un aspecto un poquinho diferente desta figura, que é unha figura absolutamente clave na cultura española e na cultura galega da segunda parte do século XIX e tamén da primeira do século XX ata a súa morte no ano 36. As actividades arrancarán xa este venres coa apertura da exposición de pintura Valle Inclán Ilustrado, de Pedro Castro. Coincidirá ese día tamén coa estrea do romance de Cego de don Pedro Bolaño, baseado nun texto do propio Valle Inclán e adaptado por Pedro Castro, con música e interpretación da man do zanfoñista Eloi Vázquez. Será ás 8 da tarde na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler.